primeira mención especial 2024 a título póstumo para José María Caneda Antelo. Aplauso a José María, presidente da Sociedade Deportiva Compostela dende o 1988 e que conseguiu levar a entidade ata a primeira división na que se mantivo entre os anos 1993 e 98. Vai entregar esta mención especial Pilar Lueiro, concelleira de Deportes, e a persona responsable de recollelo vai a ser Enrique Fernández Otero en representación da familia de José María. Aí temos a Kiko recibindo de mans de Pilar Lueiro esa mención especial a nosa lembranza para o queridísimo José María Caneda. Graciñas, Kiko.